Que cantas veces nos pasa que nos regalan un ramiño de flores e nos dicimos que guai, que chachi, pero claro, agora, por exemplo, co calor, pois esas flores duran un suspiro, Isa. Canto dura, claro. Nada E hai que pensar que a flor segue viva, ainda que tea cortada, a flor segue respirando e consumindo enerxía, entón, ao final, hai na que nutrir. Claro, de que se alimenta a flor, Isa? De azucre, maioritariamente do azucre o que lle fai o sustrato, o alimento para estas flores. De feito, mirade, cando compramos o ramo na floristería, moitas veces xa nos trae un sobre con alimento para poñerlle na auga. Pero nunca sei que facer con el, Isa. Claro, pois exímolo facer caseiro, que tamén o podemos... Mirade, aquí xa temos unhas gotiñas de lixivia, un dediño apenas, porque a lixivia é para as bacterias da auga, que ao final é o que máis dano lle fai. Pensamos que ás veces é a corriente ou é as bacterias que se xeran na auga, por iso tamén é recomendable cambiarlle a auga cada 2 días, por exemplo. Ben, como facemos o alimento das flores? Unhas gotiñas de lixivia, unhas gotiñas de limón, porque o limón vaille baixar o pH á auga, faina un pouquiño máis ácida, botamos así unhas gotiñas, serviría unha lima, un limón, estes modernos que xa temos agora, xa vedes, e o azucre, unha culleradiña de azucre, así. E mesturamos todo ben, e agora isto incorporámolo no xarrón, onde imos poñer as flores, entón, ben cubertas. Hai que mirar que todas as flores, o talo, toque ben na auga. Que non quede ningunha por arriba. Certo, que ás veces pasa. Claro, por enriba. Entón, este preparado sería o alimento. Mesturámoslo ben, poñémoslo. Cambiamos a auguiña cada 2 días. Despois, outro truco tamén, cortarlle a puntiña, así cortarlle o talo, cada 2 días, cando lle cambias a auga, cortarlle un pouquiño o talo. E Isa, ao cambiar a auga, que volver a facer esta mistura? Sí, un pouquiño podíaslle, porque é o que che digo, as plantas, mentras non me morren por completo, seguen vivas, seguen respirando. É unha cousa, Isa, que sempre teño a dúbida, onde colocar o xerrón na casa? É dicir, que lle senta mal as flores? A ver, hai no que sacar das fontes de calor, unhas, claro, se estamos no inverno, se tes aí a estufa, o ventilador agora mesmo, sabes, tanto das fontes de frío como a de calor, aí directas. Non o poñas debaixo da ventana se lle dá o sol directo tampouco, sabes, as correntes de aire tamén, pois eso, nunha mesa de centro, no salita, na entrada, no salón, na cociña, a mí tamén me gusta, e moita xente pon tamén destas xerriñas piqueniñas no baño, cun par de flores pequeniñas, tamén queda moi ben. E agora o que está moi de moda, Isa, é secalas, non? Secalas. E vas decir, mirade, traixemos aquí a laca e o papel de xornal. Este é un truco de toda a vida. Ai, a ver, regálanche as flores. Queres conservar, despois comentamos este tamén, pero queres conservar o ramiño inteiro, mirade. Eu isto xa o fixen, incluso os ramos de noiva, que agora ven a tempada das noivas, e queren o conservar así dun xeito caseiro. Ti esténdelo o papel de xornal, ben, polo teu ramiño e trátase de, bueno, primeiro de rociarlle a laca, vamos poñer así unha pouquiña. Eu sempre digo, a capa fai unha fina a laca, perdón, fai unha fina capa protectora e despois tapámolo ben co xornal, aquí poñemos un cordeliño e guardaríamolo nunha habitación escura ou dentro dun armario boca abaixo, por un par de meses, máis ou menos. O que fai a laca e o xornal é controlar a humidade desta planta, da flor. Entón, consérvase estupendamente. Despois dun par de mesiños, abrímolo, que non lle entra luz en ningún momento, ábrelo, e telo completamente seco. Que pasa? Con esta técnica vai a oscurecer un pouquiño, queda como un ramo vintage, como unhas flores vintage. Sí, pero queda moi bonito. Outra forma que se está vendo ahora moito, mirade, este xel de sílice. Sílice. Este mercámolo en calquera sitio, ou online tamén se o queredes pedir, vaya, pero xa se está usando moito. Sabedes cal é o xel cando mercas uns zapatos ou un bolso, que che veñen uns sobres piquiniños dentro que nunca sabes o que é? Eses sobres piquiniños é xel de sílice, que é o que che conserva da humidade. Pois entón aquí, mirade, poñeríamos as flores así enriba con cuidadiño e seguímolo tapando. Por exemplo, quero conservar estas 3. Taparíamolo, cubriríamolo co xel a modiño, así. Isto non o tocamos, ímolo deixar así 3 días, cuberto, todo cuberto por completo, 3 diñas tapado, así, sin tocalo. Aos 3 días descubrímolo,
Vale? E imos deixar as flores con moito cuidado, así quietiñas, 24 horas tamén. Por que? Para que elas se atemperen ao clima de novo. Esas 24 horas e quedan tesas. E despois con esta flor, claro, xa podes facer, pois, pa aquí, pa un, claro, pa un xarronciño, quedaría seca. O xel de sílice absorbiu a humidade. Vale? E podelas traballar, isto faise tamén moito, pois eso, pa complementos, pa adorniños, pa solapas. Que bueno. Bueno, e contáronme tamén que eso tes un super trucazo para colocar as flores. O truco de moda, señoras e señores. Truco de moda, mirade pa aí. Anda! Perforamos unha macetiña que si este, bueno, tamén de sempre, ou falábamos antes, Gloria, máis eu, que tamén moita xente deixalle unha rexilla, non a clásica rexilla, esta tamén poslla, para separar as flores e que che quede bonito, non separado, como máis minimalista. Mirade, se lle furamos aquí unha maceta, facemos uns buratiños, agora ímola poñer así, despois poñemos a auga, agora xa esqueres auga, é o que facemos, vou non facer fora, para que o vexades. Imos colocando nas flores polos buratiños. Vedes, así, e daquela que conseguimos facer un centro máis armonioso, verdade? Totalmente. Mira, así, ímolas poñendo, máis minimalista, máis armonioso, como máis profesional. Claro, imos a casa da veciña e dicimos, pero como ten tan ben colocar esas flores, é por deixalo aquí, é por iso, porque así sepáralas e non as pos todas así. Polo como ti queiras, que tamén vos trouxen para mosar, mirada, a versión moderna, que está agora en tendencia, que é o Kenzan. Esta é unha peza que está agora como moi en tendencia por estas técnicas xaponesas. Será unha técnica xaponesa tradicional, que usan ali de toda a vida. Entón, ali chámase ikebana, o arte floral de traballar as flores. E mirade pa aí. O que? Esta, vela, xuxétala, espétalas. Claro, isto é tamén, mira, moito máis minimalista. Non me ti espétalo. Que maravilla. E polo do... Mira, que maravilla. Sí, que parece que non pode con ela, se pode. Porque ten peso, pesan moito, e así ti tamén prepara o teu centriño como queiras. Mira, con 4 folliñas, isto é unha maravilla. E ora isto podelo poñer tamén nun xarrón máis minimalista. Depende como che gusta a decoración. E despois tamén vos traía, mirade, cando o ramo en si xa empeza a poñerse un pouquiño mustio, unhas follas máis que outras. Pois 10 segundos para contarlo, porque me teño que ir a publicidade. Pois que con estes xarronciños pequeniños, claro, ti desmontalo o ramo e daquela aproveitas as que están ben por resto da casa, poñendo así flores naturais no resto da casiña. Pois que maravilla, Isa Villanueva, grazas sempre polos teus super trucos.